Ola, chámome Lía e vou vos contar a miña historia. Todo comezou no ano 2010. Vivíamos miña familia, máis eu, nun pequeno e humilde barrio de Haití. Meus irmáns, Robert e Fabiola, e máis eu, íamos a unha pequena escola a que tiñamos que acceder por intransitables camiños. Aínda que nos quedaba moi lonxe, intentábamos non faltar nunca, xa que todo o que aprendéramos serviríanos cara a un futuro. Ademais, non todo o mundo tiña a mesma sorte que nós. 12 de xaneiro de 2010. O recordo que chega á miña mente é un ruído estremecedor e que a terra fundíase baixo os meus pés. A nosa humilde casa comezou a retemblar. Miña nai comezou a berrar dicindo que saíramos fora. Todos comezamos a correr e fuximos cara ao monte. Mentras corría, voltei a vista para atrás e vin como a miña casa se derrumbaba. A xente gritaba e corría. Había corpos tirados polo chan. Intento seguir pensando e só obteño unha diapositiva negra na miña mente. 13 de xaneiro de 2010. A mañá seguinte, o primeiro que fixemos foi ver os restos da nosa casa. Nada quedara en pé. Perdéramos todo o que tiñamos. Miña nai empezou a chorar. Un altavoz daba ordes para que todo o mundo se dirixise á Praza do Pobo, onde estaban a repartir augas, mantas e algo de comida. Ademais, dirixímonos a un campamento onde pasaríamos en tendas de campaña ata que nos dera unha solución para recuperar a nosa vida. 14 de xaneiro de 2010. A estancia no campamento alongouse máis do que esperábamos. Pasados 6 meses seguíamos alí, sen poder ir á escola e meus pais sen ter un traballo e sen ingresos. Añorábamos a nosa vida de antes, simple pero tranquila. 20 de xullo de 2010. O día ameceu cun sol radiante. Meus pais seguían a buscar traballo, pero había pouco que facer nun país devastado polo terremoto. Eu estaba a xogar con algúns rapaces, cando se chegou a min Roy. Decirvos que Roy era un dos cooperantes de Ayuda en Acción, ONG que estaba a traballar no noso campamento de refugiados onde estábamos. 25 de xullo de 2010. Ao cabo dunhas semanas, Roy era xa como da familia. Cada día que o vía, víao con os ollos distintos. Era o meu amor platónico. 30 de xullo de 2010. Un deses días nos que estaba a pensar en Roy, apareceu cun grupo de persoas que nunca víramos. Era un comité de Ayuda en Acción para propoñernos sair do país e ir a un lugar onde ter unha vida mellor. Meus pais non o dubidaron ningún instante e aceptamos a proposta, xa que aínda que non nos gustaba deixar o noso país, necesitábamos un futuro mellor. 24 de agosto de 2010. Estamos no aeroporto, o noso destino, España. Tivemos moita sorte, xa que viaxar a España supón compartir a mesma lingua e a mesma cultura. Pero moito mellor foi descubrir que o lugar a onde íamos era un bonito pobo chamado Monfero, en Galiza. Pero o máis increíble é que descubrimos que meu tatarabó emigrara dende Galiza a América e que éramos descendentes de galegos. Comezaba unha nova andaina chea de esperanza para todos nós. Posdata, Roy acompañounos na viaxe a Monfero.